O Concello de Vilanova iniciou nas últimas horas o reparto masivo de máscaras entre os veciños da localidade. O goberno local ten previsto repartir unhas 10.000 unidades. Están elaboradas por unha empresa da comarca do Salnés, non deixan apenas transpirar e pódense lavar. Es una mascarilla que es lavable, hemos hecho pruebas también de lavado y aguanta perfectamente los lavados. Hay que lavarlos o con un poquito de lejía o a más de 60 grados, se secan y se vuelven a utilizar. Cada veciño de Vilanova recibirá ao longo desta semana unha máscara destas características. O alcalde recomenda que cada membro da unidade familiar use sempre a mesma. Hay que tener mucho cuidado y mi consejo, aun siendo dentro de la familia que vamos a repartir por casas, es que cada uno le ponga una marca para que se sepa de quién es cada una y, aún lavada, todo el mundo en casa vuelva a utilizar la suya. Con todo, o rexedor de Vilanova lembra que o uso de máscara non evita un posible contaxio por coronavirus. Pide que todos os veciños extremen as medidas de seguridade e hixiene. Esto ayuda, pero esto no es una garantía. Si usando todo el mundo mascarilla no pasase nada, saldríamos todos a la calle. No es una garantía. Ayuda, corta y salva vidas, pero no es la panacea. Repito, si fuese tan sencillo, simplemente usando mascarilla estaríamos todos haciendo vida normal. Durán tamén aconsella extremar as medidas de seguridade durante o reparto. Pide aos veciños que non se acheguen ao persoal que se está a entregar casa por casa para frear posibles contaxios. Cuando vamos a entregar la mascarilla le vamos a preguntar cuánta gente está en cada casa. Por favor, que no se acerquen a nosotros. Vamos a ir protegidos, vamos a ver puestas las mascarillas y guantes todos, pero que no se acerquen. Se las dejamos allí, en una bolsa de plástico cerrada, pero que no se acerquen. No vamos a ser nosotros mismos fuente de contagio. La gente que nos acerca a nosotros. Así e todo, Durán lembra que o virus pode se coar por calquera sitio, polo que insiste na necesidade de quedar na casa e sair só pro imprescindible.